Apostar polo cinema e apostar en todas as súas actuacións ten que ser un compromiso real das administraciones públicas. Poder sumar sinerxias, poder reflexionar conxuntamente, poder facer propostas, poder ter unha relación todavía máis profunda da que xa temos, pois fará que sumemos potencia ao que son os festivais de cinema que se fan na nosa provincia. A cidade, sobre todo a provincia, debería ser un núcleo de unión que xa o é cos proxectos culturais que se desenvolven en Portugal, que son os nosos veciños. De feito, os seus festivais de cinema e audiovisuais están moi referenciados a nivel internacional. E queríamos propoñer uns encontros onde poidésemos intercambiar opinións, experiencias e, sobre todo, aunar e xuntar xente. E as mesas o que pretenden é visibilizar o que nos coñecemos. O sea, dar a ver a todo o mundo como os festivais non poden desenvolverse sen o concurso de todas estas xentes, institucións e profesionais.